buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy nos vamos hasta Fene. Es que queremos conocer, entre otros aspectos, los nuevos presupuestos que acaban de aprobar el pasado mes, así como ese reconocimiento por su compromiso por la igualdad, entre otros asuntos. Y para hablar de todo ello nos acompaña esta noche su alcaldesa, Sandra Permuy. Sandra, muy buenas noches. Moi boa noite. Gracias por venir, y si contabilizamos la primera entrevista que hicimos va a hacer casi ya un año, porque el próximo mes haces ya un año como alcaldesa. ¿Qué balance hace? Bueno, un balance bon, si, a verdade que pasou rápido, foi un ano rápido, un balance bon, positivo, bueno, pois de moito traballo, pero do traballo que xa se viña facendo, o sea que, bueno, intenso, pero ilusionante. Seguimos con esas ilusiones, por tanto, pasado un año, el estrés, los nervios, los problemas, pero continúa esas ganas. Sí, ganas hai equipo e hai, bueno, pois sí, pois forza para continuar e, bueno, a verdade é que no seu momento foi unha decisión e un paso adiante importante e agora, pois a seguir traballando. También el pasado mes se aprobaban los presupuestos en el Ayuntamiento de Fene de este 2026, también sus primeros presupuestos como alcaldesa. ¿Qué destacaría de ellos? Bueno, pois unhos orzamentos moi importantes para o Concello de Fene, casi son 16 millóns de euros. Bueno, vimos dun ano pois complicado, dun ano de moitas subidas de precios, pero bueno, conseguimos facer uns orzamentos importantes, orzamentos que presentamos no primeiro trimestre do ano, polo tanto, un excelente traballo pois dende a área de Facenda e bueno, todo o que engloba, no? Tamén da parte das funcionarias e a verdade é que, bueno, contentos, está englobado, ten tres máximas o orzamento, temos un investimento en obras de 1.200.000 euros, bueno, en obras, investimento en xeral, no? de 1.200.000 euros, temos, pois, cousas tan importantes, no? Como o cemiterio, bueno, pois, vai haber unha colocación de lápidas que tiñamos comprometidas, que, bueno, a verdade é que bueno, houve aí unha serie de unha mazá que bueno, que estaba en mal estado, houve que derrubala, fixemos uns novos nichos e agora, bueno, pois, os traslados se van a facer, xa se fixeron nos nichos que houve que tirar para os novos e entón, bueno, ahora vamos a poñer as lápidas que de recibo, que todas as familias teñan, moi importante para as familias, que todas as familias teñan pois as súas lápidas como tiñan que ter. Tamén pois vai haber unha subasta de nichos, estamos co regulamento do cemiterio a punto de rematalo, polo tanto tamén algo moi importante que sí que vemos que hai pois, bueno, pois unha necesidade tamén en Fene. Temos terreos para a vivenda pública que, bueno, pois que negociaremos tamén pois coa Xunta de Galicia e tamén co Estado, con Casa 47, que agora o que leva todo o tema de vivenda, no? Pois para, bueno, é necesaria a vivenda pública, son necesarios terreos, entón temos aí unha partida moi importante, temos obras tamén moi importantes, pois aglomerados pois, de Fontenova ao Feal, e temos 1 millón de euros casi todavía en execución, no? Unha operación decreto que tamén fixemos e obras importantísimas como son, bueno, pues 450.000 euros para unha obra en Sillobre, moi importante, saneamento, auga, aglomerado, en Cornide, bueno, temos moito en obras, no 170.000 euros que son os de Cornide, estamos falando de obras de moita importancia, no? Que van a solucionar pois, moitos problemas de veciños e veciñas de Fene. Despois, unha segunda parte que sería un investimento social, nos, bueno, pois sempre temos en conta as nosas sociedades e as asociacións do Concello, que sempre decimos que son importantísimas para o Concello de Fene, para non son pois a alma do Concello, sempre que chamas axudan, sempre que colaboran en todo, son superdinámicas,
a verdade que é un orgullo ter tantas sociedades e asociacións dentro dun concello que non é pequeno, pero bueno, tampouco é dos máis grandes, pero que sí que ten un movimento asociativo importantísimo. Bueno, pois con axudas de incremento de subvencións nominativas, pois bueno, fan actividades e sempre o concello está apoiando e axudando un pouco pois todo o movimento asociativo. Despois os servicios sociais. Os servicios sociais, temos 130 persoas con dependencia, temos uns servicios sociais moi importantes no concello, temos 4 traballadoras sociais, unha pedagoga, unha coordinadora, bueno, pensamos que o noso Departamento de Benestar Social é un moi bon departamento, e, bueno, cada vez se necesita máis, non? A xente vive máis, pero tamén teñen moitos problemas, entón creo que temos uns servicios sociais moi importantes, temos programas de dinamización para a xente maior, que creemos que bueno, pues que sempre está ben, ¿no? Que as persoas maiores teñan lugares donde facer certas actividades que non están, pues igual, bueno, a man para todo o mundo, pero que sempre o Concello, pues temas de memoria, importantísimo, e despois tamén, pues, para escolares, ¿no? Temos programas como Refórzate, que é un programa, pois, para axuda a escolares que poidan ter algún tipo de dificultade, pois Refórzate, ¿no? Axuda o Concello a reforzar o que é, pois o ensino, ¿no? Un pouco, e, bueno, despois programas de mulleres, bueno, é certo que o tema de benestar e igualdade abrangue moitísimo, pero, bueno, temos un moi bon departamento. E despois, o último bloque, que sería o máis importante, sería o Pexón, ¿no? Que sai dotado no orzamento, que temos xa iniciado o proceso de contratación, que son máis de 270.000 euros que en 4 anos se van a executar. A última revisión do Pexón foi no ano 2003. Pensábamos que xa era hora que xa o concelleiro de urbanismo leva pelexando moitísimo, comezou facendo núcleos rurais, que xa permite a xente de algunhas parroquias poder facer vivendas pois unifamiliares, que antes non se podía construir e agora sí. E despois, pois, bueno, unha demanda social moi importante no Concello de Fene. O BNG quere un concello, pois un Fene de futuro, non? Evidentemente non se vai a ver reflexado en este mandato que remata no 27, pero que é xa un futuro que deixamos aberto, un bon futuro para Fene, que deixamos aberto pois de cara ao próximo mandato, ¿no? Que é cando se vai a materializar todo esto. Unos presupuestos que contaron con el apoyo del Gobierno, es decir, el Bloque Nacionalista Galego junto a Esquerda Unida, mientras que el Partido Socialista se abstuvo y votó en contra del Partido Popular. ¿Se esperaba todos estos movimientos? Bueno, eu penso que esperar, é certo que co Partido Socialista negociamos, eles puxeron pois algunhas obras ou algunhas demandas que tiñan pola súa parte, que despois analizadas e vendo en distintas reunións, no? Que mantivemos tanto co seu portavoz como as dúas persoas que conforman o Partido Socialista en Fene. Bueno, pois foi fácil chegar a acordos, son persoas con bon entendemento, polo tanto, bueno, pois agradecimos a súa abstención e as súas demandas nos parecían lóxicas, polo tanto, tiramos con elas para adiante. E, bueno, o Partido Popular, pois, tampouco pouco esperamos no Partido Popular, porque... ¿Presentaron demandas desde el Partido Popular? Non presentaron nada, e é certo que tampouco non son tan fluidas as relacións como poden ser co Partido Socialista, pero simplemente, pois igual, un convenio que se asina coa Xunta dende o Departamento, dende a área de Medio Ambiente, un convenio que asinas por tema de pilas ou por tema de residuos vindo da Xunta de Galicia, se son capaces de absterse, bueno, pois entendemos que tampouco é demasiado o seu interese, así que nos negociamos con quen creíamos que tiña boas ideas y las llevamos a cabo. Cambiamos de asunto. También me gustaría preguntarle por esa medida que decidieron desde el propio consistorio de dividir esa tasa de la basura en 2 pagos, porque recordemos, también mandaban un comunicado que esta subida que había habido con respecto a esta tasa no venía del ayuntamiento. No, evidentemente esta tasa non ven do Concello de Fene, bueno, pasamos de 96 euros
tonelada a 116 euros, unha taxa imposta por Sogama. Entón, claro, evidentemente o Concello non pode asumir esas tasas sin repercutilas nos veciños e veciñas, e sabemos que, bueno, pois que non é o mellor subir tasas, pero que a veces non queda outro remedio. Viñamos de un tempo difícil, de un tempo de subidas de luz, de pagar 1.700.000 euros de luz, que iso é unha auténtica barbaridade, polo tanto, claro, non nos quedou outro remedio que, bueno, pois, facer unha pequena subida, que tamén levaba moitísimos anos sin subirse o lixo no Concello de Fene, e houbo que asumir esa subida, pois en contra da veciñanza, lóxicamente. Pero, bueno, quixemos, bueno, a subida foi o ano pasado, e quixemos, bueno, pois intentar que as familias non sufran demasiado, son subidas que foron 20 euros ao final, e 20 euros, bueno, se o divides entre os meses do ano, non, pois, bueno, te salen a 2, 3 euros ao mes, pero, bueno, entendemos que toda a subida, tal e como están os tempos hoxe en día, non? Muchos vecinos se han acogido a esta emisión del pago. Acaba de sair aínda a semana pasada e entón entendo que está en tramitación, pero bueno, polo menos pagar en 2 veces, en 2 semestres, bueno, pues un pouco de facilidade para a nosa veciñanza. Cambiamos de asunto. Puertos de Galicia anunciaba hace poco que se iba a reordenar temporalmente la circulación al acceso al puerto de Barallobre tras detectarse unos problemas en la estructura del tramo del borde marítimo. ¿Qué es lo que, cómo se encuentra la estructura? En este mismo momento se están llevando a cabo algunas labores para pues poner bien esta zona ya y ya también aprovechar para preguntarle esa inversión que anunciaba también hace unas semanas la Xunta de 1,1 millones de euros para mejorar el abrigo, el dragado y la estabilización del talud del puerto de Barallobre. Bueno, pois eu aquí teño que decir que sí, que é certo, é unha obra moi necesaria, porque este ano de chuvias foi moi intenso, houbo moitísimos danos, nós somos conscientes tamén, temos as nosas estradas, os nosos camiños, bueno, pois foi un ano de un inverno moi duro, de poder facer moi pouca obra, de pouca reparación, porque o tempo non o permitía. Pero, bueno, evidentemente, alegrámonos moitísimo de que fagan esa inversión en Barallobre, porque é necesaria, hai unha draga que está moi mal estado, a parte de abaixo do que toda esa zona do muelle, pero nós tamén levamos solicitando un acceso, unha estrada que da Xunta de Galiza, a estrada do Peirao, que é un dos principais accesos ao porto de Barallobre, que está en moi mal estado, que non é do Concello de Fene, que é da Xunta, que levamos anos insistindo, que non vale simplemente tapar un bache, que hai que renovar toda esa estrada. De feito, dende o Concello de Fene pedimos que amañen e que nos den a titularidade. Nos estamos dispostos a ter a titularidade desa estrada para o Concello de Fene, pero unha vez que este amañada, pero a verdade é que nin estradas as que son pertencentes da Xunta, nin estradas amañan, nin desbroces, temos aí unha teima cos desbroces de Estrada da Palma, se nos cae a luz continuamente, son desbroces de titularidade da Xunta de Galicia que non ni nos contestan, entón claro, nos vemos sempre atrapados aí en esa burocracia horrorosa, non? E claro, os veciños e veciñas non teñen culpa, pero o Concello de Fene xa ten moito que asumir, como para canto máis asumir competencias de outras administracións. E, polo tanto, alegrámonos moitísimo desta obra que vai haber no Porto, pero, bueno, se amañan o Porto, que amañen o acceso, a vía principal de entrada, que está realmente moi deteriorada. Con respecto a las deficiencias de las que hablábamos, estas que habían hecho pues, cortar el tráfico, ¿se han llevado a cabo ya algunas mejoras? Bueno, de momento está o tráfico cortado, nós tuvemos unha chamada por parte da Dirección de Portos de Galicia para comunicarnos un pouco o que iban a facer, e o que fixeron esta temporada foi, bueno, xa ter pechado, deixar un acceso máis estreito para entrada e saída, e en eso estaban todos estes días. También hablábamos de los temporales que han hecho mella en todos los ayuntamientos. Fruto de ello creo que también se produjo el desprendimiento en San Valentín. Sí. Pois outra que tamén, que tampouco é competencia do Concello de Fene, eso pertence a costas, a demarcación de costas, bueno, pois con tanto temporal, o paseo, bueno, pois na súa base, na súa estrutura, non está en bon estado. Nos o que temos é un mantemento
dese paseo, e nos o que facemos son os desbroces, nos facemos o que son a renovación de táboas ou de algún pasamans, pero claro, nos o que é a estrutura nin debemos nin temos que facelo. Esa é unha inversión que ten que facer por demarcación de costas, pero bueno, que tampouco están pola labor. Entón, bueno, estamos pendentes, tuvemos que pechar o paseo porque hai dúas vías de acceso dende a praia ata o propio paseo que as levou o mar, están quedaron enganchadas por unha pequena táboa que nos aí dixemos que non íbamos a tocar, que evidentemente é unha responsabilidade de costas e que nos deben de decir a actuación. Hai 2 meses que bueno, tivemos unha visita dun vixiante, falamos con el, levamos ali para que vira en que situación estaba. Recomendación, pechade o paseo, porque é moi importante telo pechado, ainda que o mantemento do Concello comprendemos que o mantemento é noso, e así o vimos facendo os últimos anos, pero claro, o que non podemos facer é unha inversión dun paseo que habería que renovalo inteiro. Entón, empezando polos cimientos. Entón, bueno, seguimos co paseo pechado e a nosa demanda é que actuación vai a facer dende demarcación de costas, cal é a actuación que ten que facer o Concello. Bueno, de momento, sin ningunha nova, aínda a semana pasada, pois eu mantuve unha conversación con unha persoa responsable dai de costas e espera uns días que algo te comentaremos. Bueno, pois espera uns días, hai bon tempo, a xente quere pasar, nos con eso pechado, bueno, creemos que unha deixadez tremenda. Por otro lado, cuando le preguntaba por los presupuestos, me decía que uno de los ejes principales es esas políticas de igualdad, y me gustaría preguntarle por esa visita que hizo en Madrid para recoger el distintivo de Fene como municipio comprometido por la igualdad. ¿Qué supone esto? Que ahora creo que tienen una serie de compromisos que llevar adelante. Sí, bueno, non fomos a Madrid, viñeron vale. eles, ¿no? Ya te llevaba yo a Madrid, ¿no? No, no viñeron eles ao Concello de Fene. A verdade é que, bueno, pois unha sorpresa e ao mesmo tempo un orgullo, ¿no? Bueno, pois compromete moitísimo, ¿no? Nos tanto no partido como no BNG, bueno, pues nos consideramos feministas, somos un goberno maioritariamente de mulleres e notase, e a verdade é que, bueno, pues un distintivo, pues sí, que pues temos un plan de igualdade, que intentamos levar a cabo no Concello de Fene, temos moitas actividades para mulleres, temos un programa que chamase Indira, que é un programa para mulleres que teñen moitísimos problemas ou moi poucos, pero que son mulleres que fixeron un grupo extraordinario, un grupo de mulleres que reúnense todas as semanas, 2 horas, no Departamento de Servicios Sociais, fan moitísimas actividades. O ano pasado, 8M, dedicámoslo a elas, fixeron unhas cartas, de un xogo para mulleres e tamén para compartir con homes, pode ser, o latexo das bolboretas, que nos pareceu extraordinario, e entón, bueno, eu creo que todas esas políticas de igualdade que imos levando a cabo, que vamos facendo a pasiños, porque sempre decimos que non hai igualdade, queda moito camiño por facer, pero tamén é certo que nos pelexamos todos os días para que eso se note, e, bueno, pues este distintivo parece que nos abre un pouco a porta, ¿no? do traballo que se está facendo, que está ben. Dentro de los trabajos que hacen con respecto a la mujer, tengo que destacar este pasado 8M, esa proyección del documental Mulleres da Reconversión, que creo que fue una proyección muy emotiva por todas las partes. Pois a verdade é que foi unha experiencia inolvidable para todas as persoas que participamos. Eu, aparte de como alcaldesa, levo a Concellería de Igualdade, foi tremendamente emotivo. Eu penso que era un recoñecemento ás mulleres que había que facer, a reconversión en esta comarca e no Concello de Fene, vivímola moitas desde moi pequenas, e tiñamos aí ese run na cabeza, comprendemos que os homes tuveron esa parte de loitar, de sair nos medios, de ter esa exposición, pero e as mulleres? Donde quedaban as mulleres? Donde ese traballo tan intenso que tuveron que facer como coidadoras das crianzas, como loitadoras de igual non ter
os cartos para chegar a final de mes e ter que ver onde realmente ti tiñas que invertir, como podías facer a compra, para que non se notara nas casas a problemática que houve. Creo que foi un recoñecemento público a todas estas mulleres, a unhas cantas que saíron no vídeo, pero que o fixemos extensivo a todas as mulleres, e quedou realmente emotivo. Estamos moi agradecidas á Diputación da Coruña por presentarlle este traballo e por creer en que había que facelo, que aparte dun proxecto de ilusión, era un proxecto de recoñecemento. Iago Varela como director extraordinario, e, bueno, elas moi contentas, fixemos aí as nosas chapas de mulleres na reconversión, para que quede aí de por vida. É moi chulo, un vídeo. Satisfechos de lo que ha salido. Tremendamente. Si hablamos de otros proyectos, cambiando de registro, a partir de mañana, 10 de abril, comienza una nueva edición del concurso de tapas. Sí, concurso de tapas que xa está moi afianzado no Concello de Fene. En esta ocasión, sete establecementos de hostalería participan, cun precio precio simbólico, porque sí que é certo, como decimos, todo sube, todo se encarece, entón con un precio de 2,50 euros, e, bueno, para dar Fene un pouco, para que a xente veña a Fene, sempre un concurso de tapas, está a Concelleira de Promoción Económica, continúa aí dando aí, sabes, para que, bueno, que a xente anímese, que veñan a Fene, que coñezan o noso Concello, e é unha maneira tamén de coñecer outros lugares. Y también, con motivo del Día Mundial de la Actividad Física, han preparado un programa bastante variado dentro del lema "Máis movemento, máis vida". Pois sí, bueno, son distintas charlas, distintos cursos, que xa se levou a cabo primeiro no mes de marzo na Casa da Cultura, con un éxito rotundo. Despois vai haber en abril outro que é de coidados, un de coidados e outro no mes de maio de alimentación saudable. Creo que este de abril é o de alimentación e o mes que ven é o de coidados a maiores, que tamén engloba todo un pouco esta actividade que para realizar. Temos unha andaina o próximo domingo, a Concelleira de Deportes... Aún están a punto de apuntarse. Sí. Colabora as PANEPS, que tamén, bueno, é un pouco tamén para ver problemáticas de mobilidade reducida. Vamos a aproveitar e facer eses percorridos e ir vendo con moita xente que poida ter algún tipo de dificultade, para ir vendo barreiras arquitectónicas que poden quitarse e que poden mellorarse. E, bueno, a andaina vai haber unhos panéis que se van a levar polas distintas sociedades do Concello de Fene, para que todo o mundo teña acceso cos códigos QR para ir vendo tamén que distintas actividades. Bueno, penso que o Concello de Fene, calqueira das súas concellarías, calqueira dos seus concelleiros ou concelleiras, hai un nivel moi bon. Si hablamos de programación, creo que ya están programando el ciclo del Mes de la Patria, que llega en julio, pero creo que ya lo tienen casi preparado. Temos xa prácticamente pechado. Vai a ser do 6 de xullo ao 10, unha cantidade de actividades, concertos para pequenos, para maiores, temos habaneras, temos de verdade que o mesmo, no BNG a cultura é moi importante, a cultura do noso país. Hai un proxecto moi chulo con Airiños de Fene que tamén está aí cocéndose, así que esperamos tamén para anuncialo. Entón, a nos a cultura impórtanos, a cultura é a nosa razón de ser como país, entón pensamos que facer este ciclo da patria, esa semana importantísima para Fene, xa está moi arraigada en Fene e na comarca, así que vai haber moi boa programación. Y finalizamos este espacio abierto ya hablando de cultura, arte. Acabamos de finalizar la Semana Santa aquí en Ferrol con una gran aglomeración de personas. Destacaban desde el propio ayuntamiento 400.000 visitantes, que supongo que esto repercute en todos los municipios aledaños. ¿Han notado desde Fene que haya ido gente a visitar ese arte urbano que destaca y que acaba de conseguir otro reconocimiento internacional?
Pois a verdade é que aí o Perla Mural Fest temos tres importantes festivais no Concello de Fene, o Fene Rock, o Felicia Pop e o Perla Mural Fest. O que decía, a cultura en Fene, a arte en Fene, a nosa é unha bandeira importantísima, un recoñecemento, pois, as mouras espectacular. Calqueira das imaxes que teñen son todas, non te poderías quedar con ningunha, pero esta das mouras foi realmente unha pasada. Si notase moito que ven a xente a Fene, que hai máis visitantes que preguntan moitísimo por elas e, bueno, supoño que nos, o Camiño Inglés, somos un concello de paso, pero un concello onde pois a xente queda un tempo. Hai xente que queda a dormir, hai outra xente que pasa o día e de paso que vai facendo o camiño, e o arte urbano para nós ahora mismo está sendo tamén moi importante no noso concello. Sandra Permuy, alcaldesa de Fene, gracias por venir. Moitas gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.